A nosa vida está eso, moi relacionada cos rallies. Claro, non estás na casa, pero dentro que cabe, pois estamos en un sitio cómodo. Botas de menos estar na casa, no teu sofá, na túa habitación, na túa cama, pero dentro que cabe, pois é bastante levadeiro. Entre piloto de rallies y atleta, la verdad no sabría qué elegir. Cando era máis pequeno notaba o cambio. Estaba, pero papá falta moitos días, cando ven? Ahora como, bueno, xa foi pasando o tempo, xa é máis maior, xa entende, entón, pois, bueno, pois xa se dá conta os días que vai faltar, claro. Hola, na casa, que mal se está, que ben se está na casa. Hola, son Sergio Vallejo, teño 44 anos, son piloto de rallies e pola miña actividade paso bastante tempo fora da casa. ¿Qué tal? Bien. Estaba preparando la clase. Sergio, ¿qué Ela é tal? Elena, Ay, hola. ¿Qué tal? Hola. e Sergio, meu fillo. ¿Qué tal el examen? Sí, ay, qué bien, ¿ves? Pues bien, cuenta. Pois Sergio ten 14 anos, está en terceiro da ESO. Para mí sigue sendo o primeiro debut, pero bueno, terceiro da ESO. Me gusta salir con mis amigos Claro. y escuchar música. Hago velocidad y también salto de longitud. Cando empezaste a correr, que acordaste cando fui a Madrid e me dixeche que a ver se che miraba un coche. Sí, Panda. Cando? Ando indagando e preguntando. Quería un coche para o fillo que quería correr. Creo que paguei 500 máis que valía mal. 550.000. 550. E dicíamos o que vendeu. Día, pero para que quiera el coche? Y tu hijo que quiere correr en rallies. Yo no sabía nada de rallies tampoco. Caro era, pero que non fai un polos fillos. E coñer por precho. Incluso tuve algunhas discusións con muller porque me dicía: Sergio, non se poden gastar máis cartos en rallies. Sergio, non se... E dixenlle, xa me enfadou un pouco. E dixenlle, mira, eu vou gastar dos meus, se queres. E se queres separamos os cartos e tu gardas os teus e eu gasto o que me dé a gana. A verdade tamén eu podo dicir o que deixei seguir, porque xa empezou a levar o irmão, tamén o irmão aprendi algo, levalo de copiloto, non tiña carné ni nada. E entonces tamén me sentí orgulloso de ter un fillo en carreiras que destacara un pouco. Ahora vou ao Centro de Maiores de Caixa Galicia, que está aquí ao lado do mercado. É un traballo moi gratificante porque, bueno, eles tamén veñen o que ven a facer estas actividades. Non é como os nenos que van ao colexio e ao mellor non van contentos, pero aquí o que ven ás clases pois faino encantado e entonces, claro, é un traballo moi gratificante, vanse poñendo en forma, sintense máis activos e claro, a mí fanme sentir moi contenta. Como persona, como profesora, fenomenal. Como profesora... Nos da mucha caña y necesitamos caña también porque así nos obliga a hacer gimnasia, que es muy buena para todos. Hola. Sí. Hola, adentro. Fora. ¿Qué tal? Bien. A relación piloto-copiloto ten que ser moi fluida. Sabes, como hai
moitos momentos de tensión, pois é importante que haxa bon rollo, non? Entón, eu sempre digo que con un irmão pois é máis fácil, porque hai máis confianza, ele sabe mellor cando estás en tensión, pois, o porqué, e ademais Diego pois é un profesional impecable, o sea, o ano pasado estuvo no equipo Citroën, o sea, o mellor equipo do mundo. O positivo dos rallies é que facemos o que nos gusta realmente, non? O que máis me gusta é conducir un coche de rallies, e a Diego creo que o que máis lle gusta é copilotar, porque cando éramos nenos Diego quería ser piloto tamén, non? O que pasa é que, bueno, a primeira vez que corrí de copiloto gustoume tanto que xa me quedei enganchado a eso. Pois, bueno, claro. E aparte non se me daba tan ben como é. E entonces, pois, é positivo, pois, toda a xente que coñecemos, temos moita sorte, porque a afición, a verdade, que con nos se porta moi ben. E nos primeiro fomos aficionados, entón tamén, claro, por ese lado nos gusta, e seguimos sendo, non? Entón tamén nos gusta, cando vamos ver un rally e todo eso, pois, poder estar ca xente e todo eso. Sí, a ver, quítate. Os que estamos aquí a tempo completo, bueno, realmente só estou eu a tempo completo, pero logo está Tinoco, que cando temos que traballar algo no coche, pois el ven non ven todos os días, pero casi. Logo está Belén, que ademais de ser o meu cuñado, irmão de Elena, pois nos botan o mau ca burocracia, papeleos e demais. E logo está, bueno, Diego, que xa o coñecedes, non somos moitos, e sobre todo que somos todos amigos e o facemos desinteresadamente, porque senón, se tuvera que pagar todo o traballo que fan para nós, non podría correr. Non. Sollo peculiar, así. Cando dixemos que afirmábamos a mão non pensamos ben que eran ondas, casi 3.000, non? Non temos callo. Vou facer a maleta, que é moi fácil porque sempre levo as mesmas cosas do rallies, entonces fago dúas maletas, unha para a roupa de correr e outra para a roupa do equipo, cos patrocinadores e todo o rollo. Entonces, bueno, Elena sempre máis ten no mesmo sitio no armario, é fácil, só teño que meter todo. Levo sempre dous xogos de roupa interior de ignífuga, que, bueno, é obligatoria que hai que usar. E levo dous xogos, un para o primeiro día de rally e outro segundo día de rally. E está por aquí. Imos. Bueno, pois nada, xa deixo isto así para mañá. El cargador, que te olvidabas ter o cargador. Sí, o neceser que teño encima da cama, no baño. Queda algo? Creo que non. Vale. Mañá, por si acaso, boto o O visual. cargador é o máis importante. E o móvil. Sí, cargador sin móvil. ¿Qué tal? Bien. Capaz que ahora acabamos de preparar las cosas porque se va a marchar ahora. Entonces te llevo yo al cole porque él hoy, como se marcha antes, ¿vale? Vale.
Antes tiñamos que esperar a que nos chamara sempre el por teléfono para que nos contara, pero agora pois hai moita información, miramos en internet, están nos móviles, entón é moito máis doado que antigamente, claro. Estamos enterados de todo o que ocurre en todo momento, durante os entrenamentos, cando compite, pois moito mellor. Cando era máis pequeno notaba o cambio. Estaba, pero papá falta moitos días, cando ven? Ahora, como, bueno, xa foi pasando o tempo, xa é máis maior, xa entende, entón, pois, bueno, pois xa se dá conta os días que vai faltar, claro. Bueno, pois, haberá que prepararse para marchar, vale? Bueno, vamos. Ah, sí. Sí. Bueno, pois... Bueno, se pica. Vale. Vale. Chao. Cando chegues, vale? Sí. Bueno, Poderás con todo, chao. bueno. Hala, chao. Perdón. Chao. Chao. Bueno. Non corras moito, vale? Adiós. Vale. Temos hoxe xa recoñecemento dos treitos e xa empeza a acción. Vale, chao. Sergio, é tarde. Apura, vale? Vou coller o bolso. Yo digo Vallejo, a ganar el rally, Gracias. Más rally, menos fútbol, siempre. Eso. Ya está, un poco de frío. Al frío. Igual, chao. Hola. Estáis helados, Bueno, venga. Chao. Dame pena cando se marcha. E quedo un pouco preocupada. Entón, como ele o sabe, cando termina de entrenar tamén me chama. Xa acabei de entrenar, entón eu quedo relaxada. Digo, ben, acaba de entrenar bastante cedo, é moi ben. O que facemos hoxe pola mañá é probar o coche de carreiras, poñelo a punto, ver que todo funcione e tal. E por unha promesa que teño con Álvaro Louro, pois el fai en algún xeidán, fai el de copiloto e Diego fai a labor de Álvaro, que é coordinar o resto do equipo. Oxe, a verdade é que me sustitúe un copiloto de luxo, porque Álvaro, aparte de ser o noso director deportivo, foi campeón galego de rallies. No ano, non me acordo, creo que corría ben. No ano 40, me parece, ¿no? No 95. 45. Bueno, esto tiene una historia que hace un año aproximadamente yo pasé por un pequeño problema de salud. Y cuando salí del quirófano y tal, llegaron allí Sergio y Diego y bueno, Sergio, convencido de que me iba a recuperar convenientemente, me dijo que correría un rally o haría algo con el Porsche y bueno, después de mucho tiempo parado, sin correr ni nada, el hecho de haberme subido o de subirme con Sergio en el Porsche, pues es una satisfacción. Una, porque normalmente estoy fuera, pendiente de que todo funcione, y dos, porque el hecho de subirte con Sergio, que es un superpiloto, en un supercoche, pues a todos los que llevamos esto en la sangre, pues es una experiencia preciosa. Para con los toreros. Melén tiene más batallas, bueno, tienes casi las mismas que Sergio. Casi las mismas. Sí, desde que empezó a correr o Nacional con Peixón, ¿no? Creo que era así. 82 o así.
Bueno, vamos coller as notas do... Diego, me preparas na libreta? Vamos, Sergio. Javi. Se ve aquella curva. É unha persona moi prudente, tranquila, pois transmite moita tranquilidade. Entón, bueno, pois é como se fora, non sei, un traballo moi normal, non vou a decir de oficina, pero, bueno, el fai tamén que sexa un traballo moi normal, unha actividade non a fai de risco. Entón, bueno, pois eu quedo tranquila. Dice, nada, marcho, eu digo que sempre, non vayas moi rápido, que va, no, tal, dime así, pero el vai, non me fai caso, claro, el vai o que toca. E cando corre tamén, digo, ai, pois, vai a modo, sí, e despois deixo en algún tramo que digo, Dios mío, é que non sei fixo. Cando vou aos rallies, a xente di, hai unha pasada que genial, é unha zona rapidísima, e eu nesas zonas non me gusta nada estar. Non me sei unha derrapadiña así tal, tamén me gusta, pero bueno. Xorto leva correndo desde os 18 anos. Claro, foi unha cousa moi progresiva, porque cando empezou a correr, corría nada, 4 rallies por aquí en Galicia, bueno, despois empezou a sair fora, xa é un veterano total. Nunca nos imaginamos que podía, non sei, el conseguiu o soño que tiña, o de correr a nivel profesional, conseguiu facelo, así que é unha maravilla, e bueno, por iso temos que estar moi contentos, claro. Bueno, é que eu tiña desde moi neno, tiña claro que apetecía ser piloto de rallies. Meu pai me levaba a ver os rallies, antes de ter carnet, tiña claro que quería ser piloto. Pero non vibra ao frenar. Xo, rodarche ben. Fixache un trompolin e deixache os clubs inyectados. Son de la federación y Jordi es el observador que se observa y ve que toda la organización del rally está bien y luego lo puntúa y tal. Llevamos todo el año juntos, estamos todos en las mismas carreras y al final pues nos gusta a todos lo mismo, es normal que seamos amigos. Más o menos es parte de la familia, ¿no? Porque pasamos una semana en casa y una semana con nosotros mismos, ¿no? Con todos los amigos, ¿no? Pues bueno, siempre es duro esta parte, ¿no? Y cuando tienes niños, pues más, ¿no? Pero intentamos compensar cuando estamos en casa, estar todo el mayor tiempo posible con ellos y podéis disfrutarlo lo máximo. Nada, vamos a poñer a música. Eu sempre lles poño música movida.
Empezamos. Vale, de puntillas. Talones. Dos. 9. Pierna arriba. Abajo. 5. 6. 7. 8. Son os sogros, sí. Hai que aproveitar algo. Se non agarrota así quizá é un dos motivos que me arrea para aquí. Somos seguidores de su profesión. No solo por su persona, sino también por ser el marido de la profesora, de Elena. El ganar un rally siempre es ganar, el ganar siempre es alegría, aunque el perder tampoco no sea nefasto tampoco. Algunas veces se gana y otras veces se pierde. Chema, para o momento. Chema xa estuvo comigo a primeira temporada dos anos 90, por aí. Vive en Sevilla, pero ainda se acorda da terra. Sí, hombre, é un gusto estar sempre contigo porque, aparte de todo, hai boa amistad, entonces claro, pues xéntese un como na casa. Sí, é importante. Que? Mellorou eso? Sí, ahora vai mellor. Sí, eu no futuro, cando deixe correr, gustaríame facer un pouco esa labor, ¿no? Montar unha especie de equipo, coordinar todos os pequenos detalles que hai que facer un equipo de competición, porque é fundamental. Un piloto solo non podría facer nada se non ten un bon coordinador e un bon equipo. Sí, sí. Las tiras de su máquina. Venga, Isto é o pan de cada día. Sergio está sempre atendendo aos aficionados, foto para aquí, foto para lá. Incluso a veces temos que cortar un pelín porque a xente quere entrar dentro do coche. Claro, hai momentos en que non poden facelo. Tenemos un conocido que ha venido a correr. Aquí en la sombra. Una máquina. Pues sí, se agradece al público que... Sí, hombre, que menos, ¿no? Que sea agradar al público. No está Javi, que é o encargado do merchandising todo, que, bueno, podes ver as gorras, vendemos, todo. Javi, no último rally en Córdoba, o venres pola mañá, encontrábase mal, foi ao hospital, resulta que tiña apendicitis. Sí. Operaronte o mismo venres a noite. Eu dixei, tú tranquilo, Javi, que eu espero que a autocaravana por ti, a que che den a alta cando sea. E o domingo a mediodía salimos para casa. O sea, que marchamos para casa tranquilamente. Que te operen a 7 da tarde os venres e facer 1000 kilómetros o domingo pola mañá, hai que estar fuera. Sufrín un pouco, pero bueno, o viaxe prestou con un piloto así. Sería 4. 4, pode ser. Te lo digo ahora, porque bueno, eu son un cuñado de Sergio, eu teño 3 irmás, unha de miñas irmás está casada con Sergio, Elena, depois teño Eugenia, que está casada con Antonio, que tamén está dentro do equipo. Para que no te líes, el fuet imperial es único. ¿Qué por qué? Porque lo pone imperial, único. Por su puntita hacia arriba, es más gordito, por su receta y curación, y sobre todo por su sabor, imperial. Único. No te líes, tú a lo único. Hay muchos fuets, pero solo un sabor imperial. Imperial el pozo, el only one. Hoy es posible reducir en 10 noches. Un resultado aún más rápido. Nuevo Somatoline Cosmetic Noche 10. Reduce en tan solo 10 noches. Lo descubrirás día tras día. Noche 10 es Somatoline Cosmetic. Funciona. Máis divertido, máis profesional e máis artista que nunca. David Civera, benvido. Estamos diante dunha gran estrela, non era outra que Lucía Pérez.
Los pies me están matando. Los pies me están matando. Los pies me están matando. Les presentamos las zapatillas Comfort Gel, las innovadoras zapatillas de gel antifatiga que relajan, alivian y estimulan sus pies y cuerpo doloridos. La presión al estar de pie o caminar puede provocar dolor en pies, rodillas y en la parte inferior de la espalda, pero las suelas de gel de las zapatillas Comfort Gel absorben el impacto y presión aliviando dolores. Sienta el apoyo y descanso al tener los pies en una superficie suave y cómoda. Gracias a su exclusivo diseño, las zapatillas Comfort Gel actúan de forma terapéutica sobre su cuerpo, alineando las articulaciones y eliminando el dolor. Mientras que las zapatillas convencionales son finas y enseguida ceden, la suela especial de las zapatillas Comfort Gel sujeta el pie sin ceder. Observen, soltamos un huevo encima de una zapatilla convencional y se rompió. Después, soltamos un huevo sobre las zapatillas Comfort Gel y botó hasta una altura de 60 centímetros. ¡Increíble! Las zapatillas Comfort Gel están hechas con microfibras y cuentan con una suela de goma antideslizante. Son perfectas para estar en casa o en la calle e incluso se pueden lavar a máquina. Parece que estoy andando sobre algodones. La sujeción interior es fabulosa. La verdad, que son increíbles. Me llevo un par. Fabulosas, me encantan. Son maravillosas. La sensación es genial. La comodidad no tiene precio. Lo mejor, su suavidad. Llame ya y consiga sus zapatillas Comfort Gel por el increíble precio que aparece en pantalla. Además le enviaremos la crema Relax, ideal para relajar y refrescar sus pies totalmente gratis. Disfrute de una de las cremas para pies más vendidas en todo el mundo. Las zapatillas Comfort Gel cuentan además con la garantía de devolución de EHS. Dispone de un plazo de 15 días para devolver el producto y recuperar su dinero. Lléveselo todo, las zapatillas Comfort Gel y la crema Relax por el increíble precio que aparece en pantalla. Una oferta increíble por un precio sin competencia. Además, es un producto exclusivo de EHS que no está disponible en tiendas. Así que no espere más. Llame ya y haga su pedido. Nos gusta cocinar y comer. Las dos llevamos dentaduras postizas. Las dos usamos Algasif. No es pringoso. Sientes la boca limpia. Algasif son unas almohadillas adhesivas que sujetan firmemente y sin dejar molestos residuos. Limpio es bueno. Es verdad. Algasif. Dentaduras firmes y limpias. Que clase de negocio pensas que che deixe? Algo que se chama o Club Social de Cheyenne. Unha herdanza cambiou as súas vidas. Ese é o teu inventario, John. Somos unha familia grande e feliz. James Stewart. Vou pechar o club. A primeira onza de ouro que se atopou neste territorio gastouse ben gastada no Club Social de Cheyenne. Henry Fonda. John, sabes que co revólver non vales un can. O Club Social de Cheyenne. Esta tarde, na Televisión de Galicia. Oh my God. Lady Million, the new eau de toilette by Paco Rabanne. Toda la verdad sobre tus huesos. Muchas mujeres piensan que no necesitan ayudar a sus huesos. Veamos si están en lo cierto. Mi compañero tiene datos contundentes. Según la Sociedad Española de Investigación Ósea, cada día nuestras piernas se doblan unas 5.000 veces soportando nuestro peso. Mucho trabajo para nuestros huesos. Con la edad, tus huesos necesitan mantener su densidad. Tensiaforte concentra hasta el 60% de calcio, vitamina D y minerales esenciales. Ningún lácteo ayuda más a tus huesos en una botellita. Esta es la verdad sobre tus huesos. Ayúdalos con Densia. Danone. Alimenta sonrisas. Nada, quedé con miñas irmás para tomar un café. Hola, ¿qué tal? Hola. Ela é Eugenia. Hola, Emma. Hola, tal. Ela é Emma. ¿Qué? ¿Se entrenó? Sí, sí. Nada, moi ben, fai frío, dice que fai un frío. Acordades o primeiro rally que fomos a ver? Ai, o Rally San Froilán. O Rally San Froilán que bueno, cando rompera, non? É o que dices, que rompera, e pensábamos que Sergio iba a estar todo disgustado. Sí. E ali chegamos pensando, ai, Dios, a ver, que lle decimos? Tan contento. Que? Tan contento. Sí. Bueno, e tamén coa xente, coa anima, claro. Eso tamén fai no repoñerse millor. Claro. Ten moita afición, a xente o quere moito. Nese sentido ten moita suerte. Claro. Para mí o rally que ten, non sei, máis significativo o de Ourense, cando nacera o neno. Bueno, claro, naceu o neno.
Bueno, ti xa decías, seguro que vai nacer estando Sergio no rally. Justamente, e nos porque decíamos, podía non, ser... xa verás como non, que xa verás que chega a tempo, xa verás que chega a tempo. E chameino, chameino por teléfono. Sergio, que xa naceu. Como que xa naceu? Se estou chegando, estou en Lugo, que rompín. Pois sinto, pero xa naceu. Encima rompeu o coche e non chegou a tempo do nacemento. Non chegou no momento de nacer, pero xusto cando enseñaron o neno, ele estaba ali xa para collelo e todo. Para ser o primeiro en velo. Para ser o primeiro en velo. Bueno, o segundo. A primeira fun eu, claro. Así que aí fun eu a primeira. Lembraste, tiña os ollos abertos, abría Sergio os ollos ali, era precioso. Os ollos azuis, máis guapo, así blanquiño de piel, moi lindo. Estás deseando salir e dar gas, porque como ves hai bastante tempo morto que estamos sin facer nada e agora deseando empezar a que todo vaya ben. Ela é Monse, unha amiga miña, e a nai de Diego, e viñemos a ver como entrenan. Pasámoslo ben, os nenos. Sí. Entonces, bueno, pues aproveitamos para velos e charlar un cachillo. Pero son moi disciplinados. Sí, tú crees? Sí. Normalmente son eu a que os traigo. Cando hai competicións e os pequenos compiten, Sergio, si non hai rally, sempre ven a velo. Vimos a velo e a animalo, igual que animamos a él, pois él tamén ven a animar o fillo, claro. E o que o resto da familia que poida, pois tamén vimos. Venga, non avancedes tanto, sin avanzar tanto, va. Sí, é unha atleta que cando ven se entrega, é bastante calado, pero bueno, tanto lle mandas facer un exercicio, non dice ningún, atende a todas as explicacións sin ningún problema. Sí, entrenan aquí, bueno, algunha competición que hai así fora, pero bueno, a minoría. Para viaxar xa temos o pai. Entón, bueno, pois... Pero Sergio é moi bon en atletismo e suele clasificarse sempre. Sí, bueno, é que lle gusta moito, a verdad. Es moi humilde, Elena. Ella se clasifica siempre, es de los mejores. Corre ben, ten boa planta, verdad que sí. Corre mucho, tiene una velocidad, es como una flecha. Fai no ben.
Pois sí, dentro deste pequeno mundo do atletismo sí que pode ter futuro. Vamos, Sergio, vamos. Más arriba esa rodilla, Sergio, más arriba. Sí, son amigos desde que tenía 3 años y los dos tienen 14 años, igual que yo. Al principio empezamos solo nosotros dos y 3 años después vino Carlos también. Para o neno que me gustaría, pois, que sexa feliz, que elixa el o seu futuro, que sexa fundamentalmente boa persona e traballador, que traballe, o que faga e o que elixa, que o faga o mellor que poida. Entre piloto de rallies y atleta, la verdad no sabría qué elegir. É fundamental que meu fillo disfrute co que fai, porque eu non trato de inculcarlle a miña afición, nin trato de transmitir o que a mí me gustaría facer, que faga el, non, el ten que decidir por si mismo, ten que ser boa persona e disfrutar co que fai, pouco máis podo decir. O atletismo gusta e disfruta con el, o deporte é moi importante, así que de momento, aparte de estudiar, pues, está moi ben que faga deporte, que disfrute con el. E se algún día decide probar no rally, pues, si podo, estaré encantado de axudarlle, pero ten que ser el. Si teño un día así un pouco nostálxico, pois miro algunha foto, porque, bueno, encántame a fotografía e sempre facemos, na miña casa sempre facemos un montón de fotos por todos os acontecimentos. Vamos a un rally, foto. Un cumpleanos ou, eu que sei, que un pequeno que vai xogando, tal, facemos fotos, facemos moitas fotos. Son moito relacionadas cos rallies, porque aquí nunha furgoneta de asistencia con un montón de rodas, aquí probando un coche de carreiras. Sergio viña de un rally e subiu o coche de carreiras, que se ve que tiña cara de emocionado, que lle gusta. Aquí Sergio casi na súa primeira época de piloto, que xa se ve que ten moita cara de neno. A nosa vida está todo moi relacionada cos rallies. Esta miña cuñada, muller de Diego. Bueno, estos son uns amigos que están no equipo co meu irmão, que desde sempre meu irmão e meu cuñado Antonio, pois desde que Sergio empezou a correr son os seus apoios incondicionais. Eles sempre van a todos os sitios. Están aquí nesta foto, son unha xente fantástica, que apoian a Sergio un montón, e sempre di que este sería o equipo que lle encantaría ter sempre. Cando Sergio deixe de correr en rallies, as expectativas, a verdade é que non sei, eu imagínome que será algo pois relacionado cas carreiras, pois non sei, como levando algún equipo de rallies, de coordinador ou algo polo estilo. Gustalle moito as actividades na auga. Esta é na última competición que fixeron do seu equipo do Lucus. Se lle gusta correr en rallies, pois fantástico. Bueno, por agora ele inclínase máis polo atletismo. Isto foi nunha carreira de campións en Portugal, que estaba aquí Dani Sordo e Alguersuari. Bueno, el traballa no coche, dedicalle un montón de horas, pero bueno, botalle sentido de humor. Aquí estaban montando o coche, en lugar do motor estaban eles aí dentro. Cando éramos máis novos íbamos aos rallies, saíamos pola noite, íbamos de discoteca, pero ahora cos nenos vamos nada, no lume novo, facemos unha fogueira, vamos á casa de miña avoa, saltámola, pedimos un deseo e aí estamos. Estou con miña avoa e os nenos. Cando gaña un rally, pois celebrámoslo
como casi todo, pois en familia. Reunímonos os domingos, o domingo vamos a casa de miña avoa, todos xuntos, verdade? E relaxadamente estamos falando das anécdotas do rally, de todo o que pasou, e do que hai. Melenciño, ¿cuántos años en estas guerras? Algo vale o tema dos anos, non solamente para envellecer. Fora da casa, que mal se está, que ben se está na casa. Ahora estamos poñendo os neumáticos nos calentadores. Facémoslo hoxe porque así mañá pois temos xa o tempo ganado. Temos de todo, porque temos baño, con ducha, todo moi pequeno, pero para nós é suficiente. Armarios, nevera, chea. Eu durmo naquela cama e Diego ainda non decidiu se dormirá aquí, que se pode facer cama, ou nunha das que Pois isto convirtese detrás. Pero eu teño a oficina montada. Sí. Entón incluso nos traen a cena aquí, cenamos aquí. Bueno, pues o sitio é reducido, pero é moi cómodo porque mañá a primeira hora que temos que madrugar moito, empezar cedo a traballar. Temos ademais, temos televisión, claro, non estás na casa, pero dentro do que cabe, pois estamos en un sitio cómodo. Claro, si que botas de menos estar na casa, no teu sofá, na túa habitación, na túa cama, pero dentro do que cabe, pois é bastante levadeiro. O día anterior, como casi normal, pero probablemente como pouco, así que un día normal. E na carreira non como apenas nada. Como decía miña mãe, non sei comer moi ben, así que en eso non cambiei moito. Pero no rally sí que noto, sabes, ese rollo no estómago que non me apetece comer nada, e aparte que non é cómodo nin che permite estar concentrado cando estás moi pesado de estómago. Caballeros, apagamos a luz. Normalmente é Sergio que vai ao colexio a levalo. Eu quedo mentras na casa, podo me erguer un pouquiño máis tarde. Vamos, Sergio. Este é o colexio de Sergio e eu marcho. Sergio, chao. Hasta logo. Bos días, que tal? Tamén é máis cómodo para levar o casco e máis sobre todo, máis cómodo tamén estar afeitadiños. Bos días, que tal? Bos días. A convergencia, cando está cerrada, é positiva, non? Aberta é negativa. Vale. A mí o que me dá moita pereza é ir aquí ao acabar, ir ao hotel, esperar o coche, a ver quen te leva, non sei, quen te recolle despois o día seguinte. Se estás aquí, olvidaste. Vale máis eso que, se total, no hotel, vas a dormir e volver. Despois boto unha siesta, despois de comer. Aí. Bueno, empeza a sair o sol, así que... Es in Valentine's.
que tal? Que tal de clase? Sí? Todo ben? Vamos coller o pan e o xornal, vale? Vamos. Collemos o pan. Hola. Os días que non está Sergio, bueno, habitualmente comemos con meus pais, pero agora que non está, pois, mellor toda aínda, porque así estamos máis acompañados, verdad? Entonces vamos a coller o pan e a prensa para comer. Hola, hasta logo, chao. Álvaro Pereira. Están allí. Bueno, temos outros non fichados. Sí, es que montamos un equipo ciclista. Infiltrado. Temos uns infiltrados dentro do equipo. Ex-ciclistas que ahora son... No, ciclistas no. Son tíos que ganaron el Tour. Claro. Eso... Tú le metes 10 mil calorías y a la plancha hace un número, ¿no? Sí, ao estar fora da casa, pues sempre os galegos, cando coincidimos, tratamos de estar xuntos. Estamos así un pouco relaxados antes de comer, contando chistes. Comemos do equipo, pero temos por aí a Óscar, Luis, bueno, algún máis así que sempre como hai bon rollo entre todos, pues, Óscar acaba de chegar, pero xa é un máis. Está claro que para promocionar os rallies que veña xente que non que de outros deportes ou outras actividades, pues é moi importante. E un tío tan conocido a nivel xeral como é Óscar, pues é sempre positivo para os rallies, igual que Santi Cañizares, que está co Suzuki, en fin. Eu podo estar convivindo na mesma competición que un ídolo, non? Para calquer persona que lle gusten os coches, que teña medios, que teña sponsor, pode estar participando nun rally con él, facendo peores tempos, pero pode estar, non? É que é unha convivencia moito máis especial. No ciclismo estás fichado por un equipo profesional de gran nivel, estás no Tour de Francia, ou nunca vas a poder correr con... Claro, eu iba a ir ao Tour, pero... Sí, sin casi millón, non? Antes yo decía a eles na caravana, un dos días máis emocionantes da miña vida. De verdad que estou en un momento... Probei no fútbol, probei moitas cousas, pero isto é realmente algo que me encanta. Nun Tour de Francia jamás te podes sentar a comer cun rival, nunca. Cada un ten seu rollo, hai un secreto entre todos, unha rivalidade moi grande. Aquí, polo menos o que decíades, non? Entre os galegos, pois intentamos estar xuntos, con equipos, con pilotos, non sei. É unha maneira de pasalo moi ben e, sobre todo, de divertirse uns, como no meu caso, e competir outros, como no caso de Sergio. No equipo temos algúns familiares. Meu cuñado, que é irmão de Elena, Belén. Meu outro cuñado, que está casado con outra irmá de Elena, que é Antonio, pero tamén leva toda a vida comigo, así que... Logo Diego, meu copiloto e irmán, de familia, nada máis. Pero, despois o trato con todos os componentes do equipo é moi familiar, sabes? Levámonos todos, conocemos de tanto tempo. Álvaro Louro, é que é unha pasada de tío e de relación que temos con él, porque faino de forma desinteresada, o sea que xa sería impagable incluso pagando, o sea que é unha pasada. Cando cambiamos de coche estuvemos máis de 40 días, todos os días, incluindo, claro, os 30 días de agosto, parte de julio, parte de septiembre. Entonces collimos unha semana en septiembre, cando máis ou menos xa botamos todo a andar. Estuvemos unha semana cerquiña, porque tampouco tiñamos moito tempo, nin moitas ganas de viaxar moi longe, porque para estar fora da casa xa nos chega co traballo, así que en vacacións eu estou encantado na casa, cerquiña, na casa da abuela de Elena. Estamos ali moi relaxados e tranquilos. Elena está acostumbrada, pero, bueno, costalle moito, porque queiras ou non está unha semana fora da casa, unha media de 2 semanas ao mes, e é difícil, pero, bueno, é o que toca, tampouco hai que darlle máis voltas. Claro que non ven ver os fillos. Bueno, voy hasta aí dentro. Venga, xa estamos tan calcinados. Home, eu sabes, cando me poño nervioso, cando non ganan, se ganan. Pero desmorono,
Bueno, pero é o que dice Sergio, xa se está acostumbrado a arduras e armaduras, non? Entonces, eso fai que pois non se sinta pois con tanto desagrado cando non se gana unha carreira ou tal. Recibín a visita de meus pais porque teño en Madrid a parte da familia, porque está a miña irmá, miña sobriña, un sobriño de meu pai tamén vive en Madrid desde fai moitos anos, entón veñen bastante a menudo e aproveitando que había rally, pois aquí viñamos a facer unha visita hoxe, así que vou chamar a casa a ver que pasa. Pois vou botar unha siesta. Hola. Hola, ¿qué tal? ¿Qué tal? Sí, ¿qué tal lo coche? Van a verificar ahora y despois xa van a salir. Sí. Ah, vale, claro. Todo ben, vale. Vale, bueno, pues nada, que vaya todo muy bien. Así que voy a dormir una siesta. Que voy a dormir. Vale, bueno. Vale, eso. Un beso. Chao, chao. Adiós. Pues esperando por lo tanto que empiece la competición. A su segunda victoria en Madrid y ya rodando por lo tanto Sergio Vallejo, el primero de los coches que tenemos en pista, que tenemos dando la vuelta al recorrido. Sí, me gusta navegar por internet y el Facebook y hablar con mis amigos. Pues también me gusta entrar en internet para ver cuando compite mi padre y ver los tiempos que va haciendo a lo largo del rally. Tenemos una zona en la chicana, una zona en la recta con Muñiz y Alberto Ella, encontrarnos en la segunda y tercera que cerraría. Cando gañamos un rally, xusto acabado o rally, non hai moito tempo para celebrar. Un pouco con toda a xente do equipo, pero xa todo é recoller e viaxando. Voltamos para casa en canto podemos, e despois a semana seguinte, o venres ou o sábado, cos amigos que cenamos así habitualmente, pues celebramos dunha maneira un poquinho máis especial, porque non se gaña todos os días, así que... Xa vedes, está fora de casa e se remata con unha victoria como é o caso é máis loadeiro, así que espero que se repita máis veces. Han triunfado 9 de los 10 tramos cronometrados desde Galicia, desde Lugo a lo más alto de Madrid, Sergio Vallejo y Diego Vallejo. Y vuelven a estar ahí, qué gran rally, aplauso de Madrid para ellos, impecable rally. Pero estoy muy feliz por Álvaro porque el doblete con Lotus, para que todo el equipo se lo merece. Aplauso grande, aplauso fantástico para ellos. 3, 2, 1, vamos descorchando. Sergio y Diego Vallejo.